Dende a constitución da Comisión de Pesca no Senado son moitas as iniciativas presentadas polo PP para favorecer o sector pesqueiro, principal motor da economía galega. A pesar das numerosas propostas, dende o Grupo Popular denuncian a oposición do Goberno Central para levar a cabo medidas tan necesarias como excluir a flota artesanal do regulamento de control ou levantar o veto do arrastre de fondo en 87 caladoiros. O Partido Socialista negouse a excluir a flota artesanal, o levar un diario electrónico, levar cámaras a bordo, ter que comunicar os desembarcos, embarcacións de 8 ou 9 metros, nos parece a estas alturas totalmente un despropósito. E outra das cuestións que tamén levamos e que estes días precisamente está o Tribunal Europeo xulgando é esas áreas de pesca 87 nas que se estableceu un veto e que en estes momentos pois artes tan selectivas como o palangre siguen estando incluídas e sin estudios científicos pois se afectan pois importantes sectores como do arrastre, no que hoxe mesmo podíamos ler como teñen sufrido pérdidas por máis de 10 millóns de euros. Outra das cuestións que seguen a reclamar os populares é a aplicación da rebaixa do IVE aos produtos pesqueiros, que teñen rexistrado unha baixada de máis do 35% no seu consumo. Que o Senado tenlle pedido ao Goberno e aprobado maioritariamente a súa rebaixa, vemos como son incapaces pois de aprobar unha medida no que os estudios din que podía incidir dunha forma moi importante no consumo. Pensemos que as familias que máis están reducindo o consumo de peixe son precisamente as familias que teñen fillos, as familias con menos poder de adquisitivo e, sobre todo, en menores. E, polo tanto, a rebaixa do IVA creo que era unha medida non só necesaria, sino que en estes momentos a rebaixa do IVA en outros alimentos está discriminando e poñendo unha competencia desleal co peixe. Critican tamén que o Goberno de España non aproveitase a presidencia europea na negociación dos TAC, co fin de conseguir maiores posibilidades de pesca para a nosa flota.